Cal é o nome da enfermedade rara que marca a túa vida? Pois no meu caso teño unha filla de 43 anos que se chama Noelia e ten o síndrome de Prader-Willi. A obsesión pola comida, por exemplo, polo menos a min é a que máis me preocupa e a que máis profundidade ten neste síndrome, porque buscan comida por todos os sitios, sea na basura, sea caducada, sen caducar, toda a obsesión é comer, estarían comendo as 24 horas do día. Non teñen sensación de dolor, fanse moitas feridas. Diagnosticáronlle o Dr. Carracedo co seu equipo unha enfermidade rara que é Weiser-Winter, que parece ser que é un caso entre 1 millón. Tiene unas características muy concretas, una morfología muy concreta. Laura nació así como destacado, la separación entre ojos bastante separada, nació con labio leporino, pues que tiene pues una serie de riesgos, como puede ser la epilepsia, como puede ser, de todas maneras, Laura ya tiene asociado una serie de problemas que pensamos que puede ser relacionado con ella, porque tiene colitis e pensamos que é un problema inmune. A enfermedade rara que ten o meu irmán, neste caso, é o síndrome de Coats, que é unha subdivisión doutro síndrome, que é a síndrome de Joubert. Entón, se a síndrome de Joubert é unha enfermedade rara, con moi poucos casos, o síndrome de Coats pois é moito máis raro aínda que o anterior. As características que ten esta enfermedade son sobre todo, débese pois a un problema no tronco do encéfalo e do cerebelo, e iso fai que teña unhas consecuencias a nivel psicomotriz, a nivel de desenrolo intelectual, na linguaxe, tamén ten problemas respiratorios que se subsanaron a medida que foi medrando, e despois leva asociadas características de fallos hepáticos que non coñecíamos. Cando naceu Noelia, era un bebé que naceu con baixo peso, estuvo que estar na incubadora, tiña extremidades moi largas en brazos e pernas, que non era moi normal nun bebé, menos nunha nena, non? Entón, en un principio dixéronme que fixeronlle varias pruebas xa, que sería un retraso mental. A posteriores tuvo outros diagnósticos, como en ese caso por extremidades, o síndrome de Marfan, que son críos que teñen extremidades moi largas. Pero quedou aí a cousa, non se fixo, vime con un diagnóstico de síndrome de Marfan e nada máis. Laura, cando naceu, xa tan pronto rompeu aguas, xa nos dixeron, hai algún problema. E nació con labio leporino, e entonces, desde el primer momento, eso ya absorbió nuestra preocupación grande. E o meu irmán, a diferencia de min e máis dun irmán maior que temos, naceu no hospital e entón, pois, supostamente, saliu dali como un bebé totalmente sano, non se lle atopou ninguna anomalía. A primeira persoa que se decata de que algo non vai ben é miña nai, cando xa está na casa, aos moi pouco tempo de estar na casa, empezou a notar pois que non se lle acercaba ao peito para tomar a leite, para mamar, como facíamos nós, que non agarraba, que sempre tiña o brazo colgando, e ante todas esas sospeitas de miña nai, lo único que encontraba era xente que dicía que ti estás loca, que como vas pensar esto, tienes un niño precioso, era un niño moi grande, de 4 kilos, era un bebé moi bonito, con unos ojos enormes, pero, todas esas sospeitas iniciais que la tiña, co paso do tempo se foron marcando máis ata que todos as víamos. Era moi visible que o neno non facía nada nin por tocarte, nin por agarrarte, nin te miraba, nin seguía nada coa mirada. E aí empezou o periplo de médicos, de buscar as respostas de que lle pasaba. Pero foi ela a primeira persoa que se decatou. De síndrome de Marfan, pero non estaba moi convencida.
Entonces, aí empezou o meu peregrinaxe de pediatra en pediatra, pero que en realidad os pediatras dedicábanse a atender un bebé, a peso e tal. Noelia seguía collendo peso e a súa evolución era normal, pero non profundizaban para nada máis en que pudera ter eso, simplemente un retraso da súa edad mental coa súa edad real, ¿no? Era así, estuve pues, hasta que tuvo 7 anos. Eu, cando era moi pequena, con uns meses, empezaba a gatear e eu vía que se aislaba, que estaba sempre xogando sola, ten dúas irmás maiores, un pouco máis, 1 ano ou 2, e nunca xogaba con elas. Ela estaba sempre xogando aparte, e eu chamaba Laura, Laura, e ela empezaba a dar voltas mirando a ver de onde lle viña o sonido, porque non sabía de onde lle viña, nin si de arriba, nin si de atrás, e entonces eu empecé a desconfiar si sería sorda, porque aos médicos a donde a levaban decían que non, que tiña un retraso mental, que tiña un problema de cerebro, pero que non era sorda. El valorarla representó en su momento un problema, porque ella no se adaptaba a los parámetros normales de audición, entonces hubo que hacerle potenciales evocados, pero eran los esbozos de potenciales evocados cuando se hacían, yo creo que malamente. La verdad que le ponían anestesiada o sedada, entonces la valoración era muy pobre y seguimos trabajando, seguimos con ese mismo problema. Ella estaba ausente del entorno. Una valoración la tuvieron 2 o 3 días, haciéndole con películas, a ver cómo respondía, porque ella respondía a su manera. Entonces aquí los profesionales no pudieron, no supieron valorar lo de la audición, y eso nos llevó a otra etapa para más adelante, el continuar, ¿no? Continuamos con lo mismo, pues sin resolver el problema, ¿no? Empezaron, pois eso, as visitas a distintos médicos, e o primeiro diagnóstico foi que era cego. Antonio foi diagnosticado cunha cegueira en Lugo, e estando prevista xa facerlle un trasplante de córnea, que era o que necesitaba, pois a córnea se rexenerou por si mesma, digamos. Entón, aí foi cando se empezou a sospeitar de que non era cego, sino que había un retraso de outro tipo, pero bueno, que non se lle deu ningún nome, era un neno pois retrasado mental, deficiente, pois moitas palabras que se usaban nese momento, non? Era un neno cunha discapacidade moi grande e que volveu para a casa coa idea de que íbamos ter un neno metido nunha cama. Non había nada que facer, realmente o diagnóstico foi tremendo. Mira, ¿qué significó para nosotros el ponerle nombre? Bueno, nosotros anduvimos despistados siempre, toda la vida. Estábamos sujetos, o sea, nos basábamos siempre pues, en la buena disposición de los profesionales, sentido común, que nos podía parecer, pero nada más, no había soluciones de ningún tipo. Nosotros conocemos la valoración de este diagnóstico cuando Laura tiene 44 años, gracias a Aspanane e ao Dr. Carracedo. Coñecemos isto desde o ano 2021, desde o ano pasado. Para nós, para a miña nai, para min sobre todo, non? Eu creo que foi unha alegría tremenda, porque sempre buscábamos as causas de por que pasara isto e non as atopáramos. Encaixar moitas pezas de Noelia na súa vida diaria, problemas de conduta, a obsesión pola comida, a súa tardanza en andar tamén, en falar, todo iba en conjunto unido a todo ese proceso, ao seu diagnóstico. Entón, claro, é como fuches encaixando moitas pezas dese puzzle, cambiando a conduta, claro, normal, que tiñamos hacia ela. Non que foron a mala conduta, pero bueno, foronche encaixando as pezas. El entender
unha serie de circunstancias o episodios físicos e psíquicos que le pasaron a Laura e le siguen pasando que se relacionan con esta enfermedad. La tristeza que nos dio conocer este diagnóstico fue no poder adelantarnos a lo que podía suceder, porque si uno de los síntomas que lleva asociado esta enfermedad es la cirrosis hepática. En el año 2016 mi hermano tuvo una hemorragia interna muy fuerte, no sabíamos a qué era debida, pues fue un reventón de las venas, tanto del esófago, del intestino, bueno, y bueno, eso sí que fue muy duro, porque estuvo mucho tiempo en el hospital, ingresó en el 2016, haciéndose muchas curas. Conseguí contactar con a Asociación de Praderville de Madrid, que en ese momento era máis notoria que había, a través deles que foi me chegando información do que era así o síndrome. Eu, a miña vez, fun informando a todos os médicos cos que acudía con Noelia, sea en ambulatorios, hospitales ou consultas particulares, con esa información para que eles estuveran informados de que paciente estaban tratando. Ter o nombre o ter o diagnóstico da enfermedad que padece a túa filla non é a solución de todo o problema. Sabes como se chama, sabes as conductas que ten, pero é un pouco orientativo, non é un libro de instruccións para seguir ao largo do crecimiento da túa filla. Tens que ir encaixando, vas aprendendo con ela. Y también es importante el que los profesionales que trabajan con ella pues puedan relacionarlo y justificar y entender cómo reacciona ella. También para nosotros fue muy importante el descargarnos de la responsabilidad o el sentido de culpabilidad, porque es una mutación de un gen que no se puede achacar en un principio al origen familiar. Sempre buscábamos as causas de por que pasara isto e non as atopáramos. E non as atopábamos porque non eran. Cando eu era pequena, miña nai un día, separando o can que tiñamos que estaba peleando con outro, caeu de espaldas e levou un golpe moi grande, xa estaba moi embarazada, e eu sempre asociei o problema de Antonio a esa caída. Pola outra parte, miña nai non, miña nai sempre lle botou a culpa aos fórceps, porque Antonio sacarono con fórceps no hospital, e sempre desconfiou diso. Cando por fin nos dixeron o que pasara, para mí foi como, bueno, pues sacar un algo que levaba dentro que me mandaría salir co can, porque eu tiña 8 anos cando naceu Antonio, xa non era unha nena tan pequena. E para ela creo que tamén. E ademais faiche comprender que as cousas pasan porque pasan e porque te tocan e que nadie hizo nada malo ni nadie tuvo la culpa. Es una enfermedad que se transmite genéticamente, es una enfermedad genética. El culpable, por decirlo de alguna manera, porque no hay culpables, es un gen dañado que tenía mi padre, que se asocia con otro gen que tenía mi madre, que también le faltaban, digamos, como claves, ¿no? Y entonces esa lectura no se puede hacer porque faltan como palabras. Por eso bueno, pues de ahí todos los problemas. Sentiches vos soas algunha vez incomprendidas? Creo que miña nai moitas veces, porque ela sí sempre loitou para sacar a Antonio adiante e sempre tivo moita xente por detrás dicíndolle que non o fixera. Claro, falo de hai 54 anos, máis ou menos, e daquela, ao mellor, estos nenos non eran tan visibles como son agora, non? Eu recordo pasear con el polas calles e a xente se paraba a preguntar, non? Que pena, que lle pasa, pobrecito, pobrecito. E eu era unha nena pois de 8, 9, 10, 11 anos, 12, porque Antonio tardou moito en empezar a suxeitarse, a ter a cabeza erguida, sempre era un neno que iba torcido na silla, ca boca aberta, que o tiñamos que limpiar constantemente, colocalo constantemente. E eu veía precioso, entón
non entendía nunca esa xente, como podían pensar que estaríamos mellor se morrera. Vamos, para mí parecíame tremendo que tiña que oír. E ela tiña que pelear, por outro lado, pois moitas veces co xente da familia, non? Porque ela collía o seu coche, que era un Seat 600, e salía para a piscina de Xove cun neno que tiña que levar. Daquela non había transportíns como temos agora, nin elevadores, non? Ela fixo un cable, bueno, con uns cordóns, unhas cintas, o sentaba, o agarraba, e se metía na piscina cando ela non sabía nin nadar. Sola, relativamente, porque tiño o apoio da miña familia sempre, o entorno sempre estaba aí, non? Pero, bueno, de todas formas, a veces incluso o entorno che xudgaba as accións que facías, porque era o típico, pobriña non sabe o que fai, pobriña deixa, o sea, pasara por alto o que facía generalmente, non? A compasión, tanto familiar como da xente de fora, que ibas pola calle, por exemplo, e lle podías reñir ou o que fora, sempre te xulgaban, sempre era o pobriña ela. Sentíame en ese momento moi incomprendida, non? Porque ao final sintente facerche culpable, o sea, sienteste culpable, porque dices, Dios mío, estou lle reñindo a miña filla, sei que te este problema, e desde fora vese con outra perspectiva que non... Entón, sí que moitas veces me sentín culpable. Cuando teníamos puesta todas las esperanzas aunque tenía problemas de audición, problemas de entendimiento, problemas de que no se relacionaba bien, en la psiquiatría de la época, teníamos esperanzas y que nos diesen pues una contestación. No nos dieron contestación ninguna, y desde ese momento ya habíamos observado que nadie nos podía dar, solamente algunos profesionales que trabajábamos por nuestra cuenta. Julio la ayudó mucho, porque Laura hablaba la palabra, la terminación de la palabra, y en otros casos el principio de la palabra, pero nunca la palabra completa. Entonces Julio se la escribía en un blog. Todo lo que ella iba hablando, íbamos en el coche, y lo que ella iba hablando, Julio lo escribía en un blog. Y cuando llegábamos a casa, le decía, esto no se dice así, y tachaba, se dice así. Y ella poco a poco, pues fue teniendo vocabulario. Trabajábamos un poco insistiendo, como insistimos ahora, realmente. O sea, realmente insistimos ahora en una serie de circunstancias en insistirle, porque pouco máis podemos hacer. Que miña nai foi pionera en todo, porque daquela non había información que temos hoxe, pero miña nai foi desde fisioterapeuta, porque ela dicía que lle había que facer gimnasia, entonces doblaballas os brazos, todas as articulacións, todas as mañáns, pola noite, a media tarde, facíalle cóxegas, facíalle sons dun lado, do outro lado, para ver se ele miraba, se non miraba, se reaccionaba. Foi pioneira porque creou un medio de transporte para el non se quería sentar nun andarín dos típicos andarines que nos colocaban, non destos con rodas. Entón, el quería un triciclo, entón miña nai adaptou un triciclo que tamén o ataba con os cinturóns, cun coxín, e Antonio empezaba a dar pouco a pouco as pernas e así circulaba por toda a casa. Foi pioneira en todo, miña nai era logopeda, porque repetía 20 veces a mesma palabra. Non había unha logopeda para enseñarle a falar a Antonio nese momento, pero ela repetíalle, e Antón poñalle nomes ás cousas, os coches eran ENS, a gasolina do coche era aqueleta, tiñamos unha linguaxe moi particular que pouco a pouco, bueno, pois para nos era estupendo porque nos comunicábamos co seu linguaxe. Suerte a nivel de escolar, pues tuvieron con nosotros la diferencia de tenerla en las aulas, porque era diferencia, era un colegio privado, porque si no se trabaja pues con lo que sea, con sentido común, nada más. Estuvo en el colegio, vivíamos en As Pontes, estuvo en el colegio de Endesa hasta los 16 años, hasta que se agotó lo que podían retrasar más la escolarización, porque ella repitió 2 veces primero, 2 veces segundo, fue repitiendo hasta que la pudieron
para dar una justificación de por qué estaba allí. Entonces, hasta que se le agotó la edad, pues a los 16 años, pues tuvo que salir. La verdad que así de una forma sencilla fue estimulada mucho, pero de lo que es normal, pues en socializarse con los compañeros, en tratar de que tuviese cierta independencia, pero nada más. Los profesores no eran profesores o no eran profesionales dedicados con una idea concreta a esta situación, ¿no? Yo, a nivel asociativo en As Pontes, nos substituimos en asociación para pelear por las aulas de dedicación e integración. Tuvimos que presentar en las APAs, en los colegios, nuestra preocupación. En esa época lo presentábamos, queríamos exigir nuestra necesidad, por ley incluso, porque ya figuraba en algunos sitios, pero presentábamos en el claustro y nadie te ponía la proa, ¿no? Nadie te ponía la pega de nada, pero no respondían. Que si chillaba, que si non facía nada, que si era un estorbo para os demás críos. Refiérome en general tanto a ela como ao grupo que compoñían a aula de educación especial, que era un período de integración, pero foi moi frustrante. O sea, estaba sempre peleando contra un desconocimiento que era a enfermedade da tua filla e a sociedade, digamos, que te estaba juzgando en moitos casos, mismo no cole, o sea, non tiñas axuda, porque sempre estabas con unha protesta tras outra protesta. Integración, educación especial, solamente pedíamos eso. Eu tiña 20 anos cando tuve a Noelia, entonces os 20 anos desa época comparado cos 20 anos de agora, eu penso que é como ir da edad de piedra a ahora. O sea, era un mundo que non existía realmente con respecto a falar de enfermedades raras nin a adaptación destes críos á vida social. Creo que cando nunha familia pasa algo, que nace un neno que non esperas que teña ningún problema, en calquera familia cambia pois para mal, en principio para mal. Eu mentiría se dixera que foi un cambio bonito na nosa vida. Todos contábamos con, bueno, iba a ter un irmán, estábamos todos contentos, pero de repente, pois, ese irmán pois non pode xogar, non fala, está deitado nunha cama, non te mira, non se rí, non podes presumir del, porque cando vas pola calle, pois a xente como que se asusta, non? Cando ve, porque non crece, porque non habla, e porque non hace, e entón na casa tamén hai moita tristeza, e somos dous irmáns maiores, bueno, pois eu tiña 8 anos, pero meu irmán 10, pero foron moitos anos, é dicir, Antonio non cambiou en un ano, se puxo a andar, Antonio empezou a andar casi con 8 anos, empezou a falar casi con 10, é dicir, foi un proceso moi longo, e todo ese proceso fai que cambie a vida, porque ves tamén a tristura dos teus pais, moitas veces, porque teñen que ir a un hospital, teñen que ir a outro, desaparecen, están máis pendientes del. E mentras foi bebé non cambiou porque era unha mamá que estaba cuidando un bebé. O peor foi cando ese bebé foi crecendo e foi dificultando para hacer as dificultades que conllevaba ese bebé. Desde el primer momento, pues la preocupación con Laura fue grande. Las evoluciones que íbamos teniendo, pues no cumplían exactamente con nuestro máximo deseo, ¿no? Y entonces la dedicación con ella siempre fue plena. Nos condicionó de alguna manera nuestra vida, de una manera, vamos, tampoco que fuéramos infelices ni mucho menos, pero a las hermanas las ha condicionado por la preocupación, eso es muy importante. Andaba siempre muy acelerada, y entonces yo dije, mira, voy a tener un accidente, voy a dejar la enseñanza y dedicarme a lo que yo tengo en casa. Y así fue, dejé la enseñanza, me dediqué a mi casa, después, por suerte, me parece más que por desgracia, llegaron los padres de Julio, que vivían en Ferrol,
a vivir con nosotros y yo me dediqué a esas 4 personas toda mi vida. Y ahora se nota con todo lo que supone, es decir, tener una carrera y no poder trabajar. No, pero bueno, el trabajo que puedes desarrollar de esto es más satisfactorio ya que el dinero. Radicalmente, porque era unha dedicación exclusiva, aínda que traballaba a ratos, pero era unha dedicación exclusiva total, o sea que eu sinto que perdín parte da miña vida, o sea, non é que a mal que a perdera no sentido de que tengo unha vida moi desgraciada, non, para nada, pero sí que eu digo que a miña vida non a viví, o sea que me gustaría, pois, ao mellor, pois, haber viaxado, haber salido a tomar unha copa, haber ido a cenas con amigos, de sempre estaba Noelia, entonces sí que me perdín, eu sinto que sí, que non vivín a miña vida, vivín a vida dela. Antonio era moi importante, pero eu tamén o era, meu irmán tamén, e ao mellor cambiamos porque te faz máis maduro de repente, porque tes alguén a quen cuidar e te tes que preocupar. Moitas veces eu non podía salir coas miñas amigas porque me tiña que quedar con meu irmán. A maiores tiñamos un bar, que é un negocio, un restaurante, que é un negocio moi atado, no que miña nai cociñaba con el cargado nas costas, é dicir, non había un momento de respiro. Eu recordo, por exemplo, cando se escolarizou, que xa era un neno maior, non se escolarizou na idade que se escolarizan os nenos hoxe en día, ni moito menos, foi máis tardía. Eu estaba no instituto e para min era durísimo porque meu pai, por exemplo, non quería que fora á escola, parecíalle unha tontería, porque tiene que ir ao colegio, que va a aprender allí, a que va a ir. Meu irmán foi ao colexio, eu estaba no instituto e o agobio a veces era tan grande que eu salía cando soaba a serea do colexio onde estaba el, porque tiña que cruzar polo meu instituto solamente para ver se chegaba ben a casa. O iban a buscar unha persoa moi querida por nós, que era como noso avó, e simplemente velo e saber que non se caera polas escaleiras, que non lle pegaran, que non se mancara, para min era necesario velo todos os días. Cativos na miña casa sempre, gracias, non sei, ao mellor ao carácter da miña nai, creo que sempre fomos unha familia moi alegre, pese a todo o que pasamos, moi unida. Bueno, as únicas experiencias negativas son as que ás veces escoitas por falta de empatía ou a mellor por falta de coñecementos da xente. Si recordo a tristura que traía cando lle decían o que ia ter na casa, ia ter un vegetal, un neno deitado nunha cama e que non esperara nada dese neno. Que sí fue negativo, y yo, perdona que sea redundante, es que cuando, aparte de los problemas que puede tener ella circunstancialmente, retraso, todo lo que sea, repito, el number one de la psiquiatría, que nos dio un palo gordo diciendo tenerla bien vestidita, que no va a valer para nada más. Pues no lo sé. O sea, todo fue una experiencia negativa, desagradable, no lo sé, de contención. A desesperación de non poder, de non haber conocido antes como era en sí a enfermedad, porque ao principio foi moi frustrante, e sobre todo por eso, polos comentarios da xente. Sempre o negativo, eu sinto muchísimo, é por partes externas, non? O que te juzguen sempre negativamente. Eu tuve un negocio durante moitos anos, entón a miña filla, cando salía do cole, tiña que estar comigo, lógicamente. Entón, si estaba chorando porque porque o mero hecho de dicir, Noelia, estás castigada, xa un drama. Entón, toda a xente, volvo a repetirme o típico de pobriña, non sabe o que fai, e toda esa historia, non? Entón, eso desesperábame muchísimo. Eu, muchísimas ocasións, pasado un tempo, les decía porque non máis levaban un día cada unha, tocábame menos días ao ano, que seguramente que a media hora me devolvería, non?
pero incluso recordo unha vez que íbamos polo paseo marítimo e tirouse no suelo que non quería ir para a casa. Empezou a chillar, a patalear, eu creo que debían de ir en Francia como mínimo. E recordo, penso que foi a experiencia máis negativa que tuve. Unha persona que se parou empezou a recriminarme, incluso me grabou co teléfono e me dixo que iba a chamar a policía. Aí sí, doeu muchísimo. Experiencias positivas, pues muchas, porque Laura, pese a las dificultades que tiene, a las discapacidades que tiene, es un amor de niña. Me ayuda en casa, no me voy a poner a enumerar todo lo que ella hace, pero hace muchas cosas antes de salir para Aspanan, mucho. Experiencias positivas teño un montón, entón, bueno, pois todo foi positivo. Para min ter un irmán pequeno tanto tempo, vamos, todos queríamos que os nenos se quedaran pequenos, pois eu tuve un neno que foi pequeno moitísimo tempo, que medraba moito máis despaciño, entón podías aproveitar un montón que tiñas sempre o teu irmán pequeniño ali, e podías xogar con él, e podías vestilo, e podías cambiarlo, e lle dabas o biberón, entón para min era fantástico. As experiencias positivas ao largo dos anos, falando tamén sempre da xente en general, é que Noelia si se perde a devolven, porque a conoce todo o mundo con moitísimo cariño, además, sea compañeiros de colegio, sea calquera persona de Viveiro, por exemplo, que é onde vivimos. Eu son a madre de Noelia, o sea, a mí sin Noelia non me conocen, pero a Noelia conocen en todos os sitios, incluso cando vai de excursión a eso, con Aspanane, a conocen todos os monitores de todas as asociacións, e que aínda sin conocer os interiores da casa de Noelia, de como é Noelia, a xente teñe moitísimo cariño e se paran a falar con ela, bueno, moi ben en ese sentido. Eso sí cambió un pouco positivo. Nos asociamos a Aspanan. La evolución fue disparada. Esa fue la cosa más positiva que tuvimos. Y aún sigo diciendo lo mismo, aún sigue evolucionando. Pero exageradamente, es decir, notamos en algunas circunstancias que es exageradamente lo que evoluciona. Esa é a razón máis positiva. Despois xa de maior, experiencias positivas todas as que nos dá cada día. É dicir, cando te levantas pola mañán e o tes que levar a Burela porque está moi malito, pero el vai sorrindo, ou vai contando unha historia, cando lle está dando gracias a todas as enfermeiras, entrar con el nun hospital en Coruña onde se trasplantou e ver que toda unha planta o chama, Antonio, ya llegaste, Antonio, ya estás aquí. Eso te dá unha satisfacción tremenda, porque é un paciente estupendo, nunca se queixaba, nunca, todo estaba ben. E despois experiencias positivas en plan saídas culturais, como digo eu, teño moitísimas, porque el sempre quer ir a todo. Pensades no futuro? Sí, claro, eso todo o mundo. Eu creo que, vamos, sin que haxa enfermedade rara de por medio, todo o mundo pensa no futuro. Cando hai isto, pensas de outro xeito, porque tes medo de que vai pasar. Constantemente, aínda que a veces intento quitalo da miña mente porque o vexo moi negro, non? Penso no futuro porque me preocupa o futuro, non o meu futuro, preocúpame o meu futuro, de Noelia sin mamá e sin papá, claro. Ainda que Noelia ten unha irmá, non me gustaría que fose a carga para a súa irmá Noelia. E digo carga entre comillas, porque se eu desde a miña perspectiva me juzgo a mí mesma e digo que non tuve en vida, non quero que a súa irmá non teña vida. El único problema de futuro que le vemos es el que pueda ser de ella el día de mañana. Porque cuando faltemos nosotros, en nuestro caso pues tiene hermanas, pero las circunstancias de las hermanas en principio no hay ningún problema con ellas, pero la verdad es que es un
una circunstancia que nos preocupa porque es una responsabilidad que nos gustaría que quedase resuelta y que las hermanas no ponerles este problema encima o lo menos posible, ¿no? Porque tienen su vida. Ese es el único problema de futuro. Bueno, cando Antonio estuvo tan malo, tan malito, cando estuvo con trasplante de fígado, miña nai sempre decía que unha vez que se quedou en coma moito tempo, chegou a decir, mira, no pasa nada, porque si se muere antes que yo, casi mejor, porque así yo me quedo tranquila, él se queda tranquilo y todos, pues parece que nos quedamos como tranquilos, ¿no? Es durísimo, pero a la vez para mí es muy comprensible que una madre diga eso, porque la preocupación es muy grande. Ella siempre nos dice que no quiere que nos quede una carga a nosotros. Mi hermano nunca va a ser una carga. Estamos luchando en Aspanane polo futuro destos rapaces, que haxa un sitio onde poidan unha residencia neste caso, a donde cando falten os papás ou sin que falten os papás, porque sempre estamos falando de cando falten os papás, pero os papás vámonos facendo maiores, podemos enfermar, entonces non hai un sitio onde tú poidas acudir en esas ocasións. Incluso ahora mismo, si me poño enferma, teño que ingresar, sempre tens que volver a depender da familia. Non é igual que se queda a familia unha tarde con ela que pase 24 horas, unha semana, días con Noelia, porque desconocen moitos aspectos da vida de Noelia que, por exemplo, si conocerían estando nunha residencia con personal adecuado e adaptado ás necesidades de Noelia. Me imagino a meu irmán metido nun asilo normal, non? Que non é que estivera mal ao mellor, pero non é o que me gustaría para él. Pensamos en el futuro lógico, que sería que nosotros nos fuéramos de aquí antes que él, pues nos gustaría eso, que se quedara con la gente con la que está, con la que conoce, que se hiciera el centro que se tiene que hacer en Viveiro para estas personas y en otros lugares, por supuesto, y que no pierda pues ese entorno que él conoce y en el que se desenvuelve también. Pensamos que el entorno de una residencia que puedan estar el día de mañana, que puedan estar con los que ya conoce, porque eso es su familia, es su vida, el estar con los compañeros. A min daríame moita paz, o sea, morrería moi tranquila sabendo que Noelia ten un sitio adecuado, con personal adecuado, onde estaría super cuidada, super atendida e dentro do seu entorno. Todos los días te da un ejemplo de algo positivo. Ahora, desde que empezó el curso, o antes, no me acuerdo, va andando con Julio hasta la oficina de turismo. Y es la primera que se levanta. Le dice Julio, no, que hoy llueve. Si llueve, es igual, me pongo la capucha. Do meu irmán aprendín que hai que ter moita forza de voluntad para todo, que hai que ser moi perseverante, que ás veces hai que ser pesado como él e volver a repetir e volver a facer. Que aprendín con Noelia? A ter moita paciencia, por exemplo. Todo o mundo me dice que teño muchísima paciencia, agora xa non a teño. Bueno, o que admiro de Noelia é a memoria, porque tengo unha memoria de elefante. Entón, agora chegadas a miña edad, que vou perdendo memoria, acudo moito a ela para que me acorde. Digo, Noelia, como se chamaba fulanito? Ou quen é a filla deste ou eso? Entón, en eso sí, Noelia ten memoria. Bueno, sí admiro o ingeniosa que é a hora de facer unha das súas, non? O ingeniosa que é a hora de tapala para que non se note o que fixo. Aprendín as ganas de vivir o tempo que estás ben, de disfrutalo, de ser bo con todo o mundo, porque ele é unha persoa moi buena, e aprendín eso, que ainda que estés moi malito, pois estás, e mentres estás, pois tes que rirte, tes que buscar o lado bo das cousas. Admiro tantas cousas que sería imposible dicir. Acción polo esforzo que fixo para convertirse no que é, porque eu sei o que era e como eu o vin e vexo que é, síntome, bueno, non teño máis que mirar eso, como non vou admirar a alguén que non se movía
alguén que colla a súa bicicleta, pasea o seu can, vai a nadar, vai a Aspanane, contanos o que pasa, falanos das noticias, sabe ler, sabe escribir, manéxase perfectamente cun ordenador, é que teño que admirar todo. A veces teño pensado que si Noelia, desde un principio, co personal adecuado que a conocera, sería un dos tripulantes da NASA a ir ao espacio, porque é super lista. Pódese ser feliz. Teñe que buscar sempre a mitad do vaso cheo e non a mitad do vaso vacío. Rotundamente sí, porque aportanche tamén dentro das súas trastadas alegrías tamén, non? Porque a veces faime gracia como se rompe a cabeza, non, porque é super de unha agilidade mental asombrosa para min, de que enseguida si fai unha cousa enseguida a soluciona. Eu non cambiaría o irmán que teño por nadie, o sea, non hai outro, non tocoume a min e que sorte que tuve que me tocara. E pese ao traballo e pese aos problemas, non, que che poda dar a vida, para min como é o meu irmán, e xa o vin así, e xa o teño así, e xa é así, a min que non mo cambien, que me deixen como está. E si se pode ser feliz, por que non? Non hai que buscar sempre a parte negativa de todo. Eu creo que, aunque é fácil dicilo, o mellor, é darlle normalidade á túa vida. Quizá eu non vou dicir que me haya negado a reconocer que teño unha filla con unha enfermedade rara, pero quixen que fora unha persona como calquer outra, o sea, como a miña outra filla, por exemplo, no? que non ten ese problema. A hora de tratala, salvo nas dúas perrenchas que temos a lucha constante, pero creo que eso me fortaleceu bastante, a hora de non estar pensando constantemente acórdate que ten Praderville, acórdate que esta perrencha tal, non. Eu intentei sempre normalizar o máximo posible a súa vida. A miña casa, pese a moitas cousas que pasaron, sempre creo que fomos unha familia moi feliz. Bueno, ¿qué pedimos a las instituciones? Por supuesto que lo del diagnóstico precoz es muy importante, ¿no? Es muy importante por lo que ya hemos visto, el tener un diagnóstico en tiempo es muy importante para seguir trabajando. Que tivera en conta os diagnósticos cando hai un problema genético, porque poderían adiantarse ao que pode pasar e moitas veces os médicos non o saben. Entón eu creo que aí si ao mellor nestes casos deberían de coñecer un pouquiño máis de o que é a medicina, a genética, non? Tengo pendiente una entrevista con el médico de cabecera para que tan pronto enciendan el ordenador que sepan lo que tiene, porque yo creo que no lo saben, porque estará en el historial, pero yo creo que no lo saben. Pienso que desde el primer momento, si van al hospital, ya tienen que partir con el diagnóstico, en el diagnóstico saber lo que tienen. Pediría unha forma de meter aos nenos nos colexios, non, que queremos tanto, non, que se inclúan, que sea unha educación pois inclusiva, que estemos todos, pero vexo que moitas veces simplemente ocupar un sitio, e integración non é colocar alguén ao lado de outro, nin de outros nenos, é que forme parte dun grupo, e iso ainda non o vexo moi logrado. Creo que se podería mellorar bastante. As institucións, pediría a solución en este caso que levamos luchando todo este tempo. En Aspanane levamos luchando moitos anos. Críos empezamos desde un aula que nos había deixado o Concello, a chegar aos centros que ahora temos, o sea que temos un recorrido a nosas espaldas de unha lucha constante. Volvo a decir, a parte da lucha de criar o teu fillo con todos os problemas que eso conllevaba no domicilio, a lucha nos colegios, a non ter absolutamente nada, a ter ahora un centro de día, un centro
ocupacional para eles. Seguimos luchando, parece que isto nunca se acaba, esta lucha cas institucións que constantemente che están poñendo trabas. A nivel político, pues, dar toda clase de facilidades para poder desarrollar, ya cuando tienen una edad de que no es escolar, poder desarrollar pues actividades pues, de centro ocupacional, de centro de día, de lo que sea, ¿no? Entonces eso es fundamental que lo puedan organizar. Sea tolerante e que sexa que faga isto algo visible, que non o esconda, e que se acostumen a velo, lóxicamente, porque está ao noso lado e forma parte dela. ¿Qué te gustaría decirle a tu hija? Que la queremos muchísimo, muchísimo. Sus hermanas lo mismo. Dar la vida por ella, y ya se lo decimos siempre. Síntome moi feliz cando a vexo feliz. O sea, porque ela refleja muchísimo na súa cara cando está contenta. Eu, Antonio, creo que digo moitas veces que o quero moito. Despois me reñirá ou non, pero creo que sabe que o quero moito. El sabe que eu viñen pa aquí por estar con el tamén. Que cando el se puxo malo, eu vivía na Coruña e tiña a miña vida alá. E deixeina porque non podía deixar nin a meu irmán, nin a miña nai, nin ao meu irmán, nin ao meu pai. É dicir, non podía deixar neses momentos a miña familia baixo ningún concepto. Entón, solamente unha chamada de teléfono chegou para coller unha maleta e a miña vida nunha maleta e aparecer en Viveiro. Quería dicir que volvería outra vez a Viveiro, que non este triste, por se me ve triste a min aquí, que non é que me traten mal, ni moito menos, pero sí que perdes pois unha gran parte da túa vida, deixas atrás amigos, compañeiros, a túa casa, o teu colexio de toda a vida, e volves a empezar unha vida. E ás veces o vexo triste porque ten pena de que el fora a causa, ningún momento foi a causa, e vamos, que volvería a Viveiro sempre, e que non me arrepinto para nada, porque o quero moito. Que lo entendiera. Decirle lo que sea para que lo entendiera. Realmente yo creo que entiende más de lo que parece, ¿no? Tienes que llorar. A ver. Están grabando. ¿Qué? No tienes que llorar. Ya sabes que te queremos mucho. Ya A lo ver. sabes. ¿Qué? ¿Verdad? A ver. A ver. A ver. Ya sabes que te queremos mucho, ¿verdad? Lo sabes. Que te queremos mucho. Pues ya está. Venga. Ahí tiene. Vinistes al teatro? A que venistes ao teatro? A que vinistes? A dar un abrazo. Me vas a dar un abrazo a quién? A Vanessa? A mamá. A mí. Mamá. De oso. A ver, espera que me voy a levantar para que me des un abrazo de oso. Pero ¿cómo va a ser? ¿Pequeño o grande? Pequeño. Pequeño, no lo quiero. Pequeño. Grande. Grande, a ver, de oso. Pero con masaje, ¿eh? Dame un poquito más arriba el masaje. Otro poquito. Y no de eso. Hola. Ay, pero si nos van a poner ahora una música para bailar. Pero tanto te emocionaste. ¿Qué me dijiste? Me dijiste, yo no voy a llorar. ¿Pero qué pasó? Pero al final sí. Al final sí, o sea, me dijiste que no y al final es que sí. Bueno, ¿Te emocionaste un poco? un poco. Sí. ¿Tú me quieres decir algo a mí? Sí. Gracias. Ay, gracias.